os nacionalistas, por riba das discrepancias ideolóxicas e programáticas que pudieran ter, eran irmáns. O Partido Galeguista, que era un partido pequeno, non chegou a poder ser grande, pero estaba medrando dunha maneira prodigiosa. No ano 33, resulta que o Partido Galeguista ten máis votos en Galicia que o PSOE. E vemos que o PSOE fora unha das forzas máis votadas en 1931 en Galicia. Empezan a aparecer como afiliadas, sin máis, dentro dos grupos galeguistas, mulleres que chegan a constituir ao final do proceso pois, un 10, un 12% da afiliación total do partido. E mulleres que son de toda a condición social. E é verdad que dentro do Partido Galeguista hai un movimento moi conservadurista da muller nai terra como reproductora, que enlaza con moitos movimentos europeos deste momento, pero ao mesmo tempo no Partido Galeguista hai unha sección de mulleres que escriben na nosa terra que reivindica os dereitos políticos para a muller e que ten espacio propio, non? Só fican ausentes do universo social do nacionalismo galego as clases altas. Que nos indica isto? Pois, lóxicamente, que o Partido Galeguista comezaba nese momento a facer realidade aquel vello soño de contar, digamos, con un corpo social, digamos, representativo dos diversos segmentos da sociedade. O proceso autonómico en Galicia empeza moi cedo, moi precoz, porque é o 4 de xuño de 1931, é dicir, 24 días antes de que se celebrasen as eleccións a Cortes Constituintes da República, cando ten lugar o inicio dese proceso. Un inicio que ten forma de asamblea de forzas vivas, de forzas políticas, convocada na Coruña pola Orga. E aí se presentan distintos documentos. Os que máis interés teñen son dous. Unas bases moi breves que presenta a propia Orga, que non son un texto articulado, e un proxecto articulado, moi elaborado, que presenta o Seminario de Estudios Galegos, é dicir, que presenta o nacionalismo. O primer anteproyecto do Estatuto de Galicia o fixera o Seminario de Estudios Galegos, área de Ciencias Económicas, Sociales e Xurídicas, redactada fundamentalmente por Lois Tobío e por Carballo Calero, pero en ela que colaboraba Núñez Búa, colaboraba Valentín Paz Andrade e colaboraba tamén Bóveda. Era un documento moitísimo máis avanzado que logo, por razóns políticas, efectivamente, hubo que negociar. Cando a Constitución se aproba, resulta que ese texto é inservible en moitos aspectos porque partía dunha premisa falsa, que a República ia ser federal. E a República non é federal. Esta fórmula, no, que despois, digamos, cristalizaría no que se deu en chamar Estado integral, non colmataba ni moitísimo menos as aspiracións dos galeguistas. Castelao, pois, se dirixe a unha serie de persoas que sabe que son, bueno, pois partidarias da autonomía de Galicia, ainda que non sexan ni nacionalistas, ni siquiera de esquerdas moitas, e unha desas persoas ás que se dirixe acaba, digamos, tomando a iniciativa e levando adiante. E é unha persoa pois, que era na que menos se podería pensar. Era un concelleiro de Santiago de Compostela que saíra elexido nas eleccións de 12 de abril do 31 nas listas monárquicas, por lo tanto que era moi conservador, pero que, sin embargo, como algúns de dereitas en Galicia, era galeguista. Era galeguista que, e sobre todo, se Cataluña iba a ter autonomía, por que non iba a ter la Galicia igual? Ese señor chamábase Enrique Rajoy Leloup. Un avó de don Mariano Rajoy que non lle transmitiu ao seu neto eses xenes galeguistas e autonomistas, pois con cousas das leis de Mendel, non? 300 e pico de concellos asisten a reunión, a convocatoria do Concello de Santiago e acordan o Estatuto de Galicia. Consideraba que era un primeiro paso, un adianto do programa que tería ulterior desenvolvemento. Pero en realidade o Estatuto non era maximalista.
para os galeguistas. Era un medio de empezar, de darlle comezo a un proceso de autodeterminación. As dereitas cada vez máis organizadas exercen presión pública, presión social en todos os aspectos en contra, digamos, das arelas autonomistas, en contra do galeguismo, no seu conxunto. A medida que o clima político se vai enrarecendo, debido, digamos, ás convulsións, digamos, sobre todo sociais da época, os conflictos laborais, etc., que hai por toda parte, e aquí en Galicia tamén, teñamos en conta que é un período de movimentos de greves, de movimentos folguísticos profundísimos, durísimos, no mundo do mar, por exemplo, unha folga da Construción da Coruña, movimentos igualmente, digamos, sociais en Vigo e en outras cidades, un momento, digamos, de grande convulsión, de agudización da loita de clases. As eleccións de novembro do 33 gaña a dereita, xa recomposta, xa recuperada do mazazo que foi o advenimento da República. Son forzas cuxa misión fundamental durante o chamado Bienio Negro, 1934-1935, en que están no poder, va a ser precisamente a demolición sistemática de toda a obra reformista do primeiro bienio, emprendida no primeiro bienio pola coligación republicano-socialista e os seus aliados, entre os que estaban tamén os galeguistas. Lembremos que incluso personaxes galeguistas como Bóveda ou Castelán va a ser obxecto de represión, xustamente a propósito, precisamente, por relación presunta con eses feitos, digamos, de outubro de 1934, son desterrados a Badajoz e a Cádiz. Queda moi claro, como digo, para a dirección do Partido Galeguista que coas dereitas non había autonomía posible. E que, polo tanto, a única posibilidade de autonomía para Galicia sería unha alianza coas esquerdas españolas que devolvese a estas esquerdas ao poder e que, con elas no poder, se reanudase o proceso autonómico. Aliuse coyunturalmente, circunstancialmente con outras forzas para loitar na defensa do Estatuto de Autonomía de Galicia. E xa ao final do Bienio Negro, cando xa están convocadas as eleccións a Cortes para febreiro de 1936, o Partido Galeguista negocia a entrada no Frente Popular, exixindo que no pacto do Frente Popular a escala galega se introduzca un compromiso, o compromiso de que, en caso de victoria, se convocaría inmediatamente o referéndum do Estatuto de Autonomía. Os galeguistas van ir integrados nestas candidaturas, concorrerán ás eleccións de febreiro do 36 e voltarán a ter, como uns anos antes, representación parlamentar. O principal foi que desta vez sí se cumpriron os compromisos e que, se convocou o referéndum para o 28 de xullo de 1936